ti dixeches, isto para min era importante, eu toda a vida, eu nunca máis, e chega un momento no que ti sintes, é que xa está, eu teño que mudar. Isto que eu dixen que nunca máis, ou isto que eu dixen que nunca faría, pois sí que eu quero facer, porque agora apetece. E aí hai un traballo que é un loito. Coller esa idea, ese preconceito que xa estaba en ti e dicir, pois estaba errada, ou serviume ser así, pero xa non me sirve. E claro, ti tes que todo aquilo que defendías ti a morte, dicir, pois xa non o vou defender máis. E isto, claro, é difícil, dicir, pois mira, eu xa non penso iso. É moi difícil a veces. E madurez tamén é ter a capacidade de facer este cambio e dicir, bueno, pois mira, aquilo que defendía a morte, pois bo que non morrí, porque agora xa non quero defender máis a morte. Medrar, avanzar, e iso é o que hai que facer. E logo hai moita satisfacción en dicir, joder, canto eu mudei, non? Miras agora, dis, pois 5 anos atrás, ou xa non che digo 10, o que sexa, e aí é o que digo eu de honrar a túa existencia, dicir, jo, canto mudei. No 2015, non? Que empezo así como a ter unha crise existencial competente, non? E vou como repasando todo isto, e logo no 18 divorciéime, a ver, foi competente a crise. E mirarte hoxe, e mirar 10 anos atrás, e digo, va, canto cambiei. Porque non 10, é que eu miro 5 anos atrás, e estamos no 2025, 2020, cando a pandemia, digo, é que todo iso que mudei foi fácil, non? Sinto moitísima plenitude por ter mudado e poder virar, non? A escala de valores e recolocar todo. Moitísima. É como foi o mellor que fixen. Eu non podía ser a de 2019 outra vez e a de 2020 porque esa persoa tiña moitas cousas por resolver. E resolvinas. E ainda teño máis. Algunhas novas ainda. Sabes? É que a vida é isto. Resolvín o do 2020, pero eu que sei, no 2023